A canción super importante titúlase Todo Natural, porque é moi importante comer de todo. Hai que comer moita froita e non tanta nin tanto perrito, nin tanto bocadillo, todo o día co bocadillo, hai que comer de todo, non sola... Non podemos estar todo o día comendo lambetadas e chucherías, Paco. Non debemos, podemos... Bueno, poder podemos, pero non debemos para estar máis grandes, para ser máis fortes, máis sans. Entón, hai que comer moita froita. A ti, Paco, por exemplo, que froita gustache un montón? O churrasco. Pero o churrasco non é unha froita. E vas dicir que o polvo tampouco, non? O polvo tampouco é unha froita. Pois mira, hai mandarinas, hai piña... Pero vamos a ver. Se ti tocas, se eres un músico, eu comprendo que ti apoyas a labor da froita. Pero se eres un músico, terás que tocar, porque agora ti vas tocar esta canción. Vas a tocar cos pés, ou vas a tocar... Necesitarás, para tocar algo de vento, necesitarás as mans. Bueno, pois nesta canción, para xa rematar, ímos vos invitar a cantar un canchiño comigo, que sería algo así, que sería... Sei que está genial, sei que está genial, todo